Hola, que tal? Boas noites, Óscar, en directo para o Galicia en Goles. Parabéns polo triunfo, supoño que moi satisfeito, moi contento. Chegou o triunfo ansiado tamén na casa e o Depor, que suma 48 puntos, está o primeiro obxectivo máis cerca. Bueno, boas noites a todos. Sí, contento, sobre todo, bueno, como digo habitualmente polos futbolistas, non? Creo que bueno, pois se ve un equipo nun partido moi igualado, que competimos, que empezamos mal, que empezou mellor o Cádiz que nós, sobre todo os primeiros 20 minutos, donde nos costou axustar a presión, donde estábamos moi longos, donde a liña defensiva e os puntas estaban moi separados, había moito espacio para os medios e aí, bueno, pois non se encontraban facilmente para progresar. Tuvemos esas dificultades e creo que fomos arranxando pouco a pouco, fomos acortando o equipo, fomos bueno, pois, asumindo algo máis de riesgo na posición dos nosos defensas, porque a amenaza de Cris Ramos era importante o espacio, pois tratamos de xogar un pouco máis con esa posición, tratando de empuxar os de diante para que puderan pois apretar, e cando non podíamos, polo menos estar xuntos e un pouco minimizar esa progresión de ataque do Cádiz, non? Creo que nun partido moi igualado, bueno, pois conseguimos pois ese triunfo, e creo que, bueno, pois satisfeito sobre todo por facelo aquí en Riazor, non? Xa dixen últimamente que creo que non estábamos facendo mal os partidos na casa, que creo que estábamos pois cada partido, pois a parte, bueno, había sido moi diferente, unhas cousas ou outras non habíamos obtido a vitoria, pero bueno, creo que o desempeño dos futbolistas non había sido malo, e sobre todo por gañar aquí pola nosa xente, non? Porque creo que co apoio que temos hoxe foi outro exemplo, e creo que, bueno, neses últimos bueno, pois minutos de desconto nos axudou moito a defender esa portería de Pabellón, e creo que bueno, satisfeito, repito, sobre todo polo traballo dos futbolistas. Bueno, pues, creo que é importante gañar na casa, non? Que tal, Óscar? Sergio Pascual, Radio Nacional. É certo que o primeiro período o Cádiz sí que manda moito máis, parece que o Deportivo está a expectativa, sair as contras, xogar rápido, pero sí que é certo que hai un cambio no segundo período. Non sei nese descanso se houve alguna indicación, se lle pediu aos xogadores que meteran máis intensidade, ou que foi o que cambiou no segundo período respecto ao primeiro no Deportivo. Ben, no inicio, bueno, como estaba explicando antes, creo que un pouco tiñamos dúas situacións que nos provocaban pois non estar cómodos, non? Por unha parte era cando o rival tiña o balón, estábamos demasiado longos, non éramos capaces de que os nosos medios estuveran máis altos para axudar os puntas na presión, daquela pois íbamos moi desordenados nesa presión, e o Cádiz progresaba con certa facilidade. Creo que hasta o minuto 22, 24 da primeira parte, a partir de aí creo que o partido cambiou, e depois tínhamos outra dificultade que era na saída de balón. Eles deslizaban o seu lateral esquerdo sobre Pecha pola banda, bueno, por esa banda deles, para a nosa banda dereita, e na salida ali nos emparexaban, tiñamos certas dificultades, e na segunda parte creo que se fixemos unha pequena corrección con Pecha, poñendo máis que estuvera máis baixo para poder recibir esa situación, ese 2 contra 1 contra primeiro de la Rosa e despois Brian Ocampo, que tuvera ese 2 contra 1 de Vázquez contra ele, que o puderan encontrar, e a vez que Mella susetara o seu lateral esquerdo. En ese caso, bueno, pois tíamos maior facilidade para sair. E o tema da intensidade, bueno, creo que máis era unha explicación táctica que unha cuestión de intensidade, non? Creo que o equipo bueno, pois estaba bueno, pois certamente preparado. Creo que estamos traballando nunha mentalidade forte do equipo, un equipo que se adapta a diferentes circunstancias, e dentro desa mentalidade, pois o equipo estaba convencido de sair forte. O que pasa que esa situación táctica creo que nos fixo pois estar un pouco por debaixo do Cádiz neses primeiros 20-25 minutos, pero creo que a partir de aí xa na primeira parte se igualou. Si é certo que na primeira pois as opcións que tuvemos foron máis á contra, cando éramos capaces de roubar, estábamos máis lonxe da portería, co cual a partir de aí pois tíamos espacios para poder correr. E creo que si na segunda parte tuvemos máis calma con balón, tuvemos máis capacidade para chegar ao último tercio e facer replegar ao Cádiz, e, bueno, creo que aí estuvemos un pouco mellor que eles neses 45 minutos, pero creo que tamén unha explicación máis táctica, non? O que fixemos no descanso, non tanto en canto a intensidade, que tamén, lóxicamente, non? A intensidade un pouco pois a gasolina que fai funcionar o motor, necesitamos eso, pero aí, bueno, creo que felicito aos meus futbolistas porque creo que están a un nivel alto nese aspecto.
Que tal, Óscar? Moi boas, Fran Hermida en directo en Carrusel Deportivo Coruña. Outro día falabas na roda de prensa previa do partido de que se había que empezar a ser ambiciosos e tal. Sei que me vas dicir que as matemáticas non dan, pero chegados a este punto e vendo como está o equipo e vendo tamén como están outros equipos, crees que quizáis chegou o momento de que, xa non hai que mirar tanto cara atrás e se pode comprobar a ver ata onde pode chegar este Deportivo? Bueno, eu falaba de acelerar, non? Falaba de acelerar sobre todo porque creo que dixen en algunha rolda de prensa anterior, non? Que estamos intentando, estamos traballando para crear algo máis grande que non estar a merced dun resultado dun día ou doutro, porque nesta categoría tan igualada, pois os resultados, aínda a veces estando ben non eres capaz de sumar, outras veces estando menos ben, pois eres capaz de sumar. Creo que de crear unha identidade competitiva neste equipo, e falaba de acelerar nese sentido, para un pouco situarnos, falaba que este club ten unha idea clara que é de volver á primeira división, pero eu miro únicamente a Anduva, non? Eu miro a chegar a Miranda sabendo que estamos nunha situación que podemos gañar a calquer equipo, que somos un equipo xoven, que moitos xogadores debutan na categoría, pero que representamos o Deportivo e queremos ir sempre a máis, non? Hasta onde nos chego máis? Pois, en principio, hasta Anduva. Chegar a Anduva e ser capaces de gañar ali, pero non poñemos o foco tanto na clasificación actual como nesta mentalidade forte que está tendo o equipo, neste intentar a través do xogo, e moitas veces non encontras o xogo porque o rival tamén se opón, ter sempre esa capacidade para adaptarse a calquer circunstancia, que eso nos faga levar por esta racha que levamos de 7 partidos sin perder, de solo desde que volvimos de Navidad solo dúas derrotas na máis, pero sabemos que esta categoría ten igualada e que nos poñemos o foco no rendimento, non? En que ir aumentando cada vez máis o rendimento sin pensar tanto na clasificación. E cando eu falaba de que o club ten unha folla de ruta clara de volver á primeira división, en ningún momento falaba de xa, de mañán, de Anduva, sino falaba de que sabemos onde estamos, sabemos o club que representamos, a toda esta xente que cada fin de semana que nos toca xogar na casa, independientemente dos resultados que tiñamos, que non eran bons, pois nos apoia como nos apoia sempre, e queremos que eso cree algo que vaya sempre para diante, non? Que chegue a onde teña que chegar. Hola, mister Adrián Menéndez, estamos en directo en Radio Marca Coruña. Unha cousiña sobre o partido de Anduva. Se tes previsto recuperar a algún xogador, falo de Barcia, de Obrador, e tamén hai un par de semanas falábamos aquí da opción de Tosic, que dicías que quizáis non daba o que querías o que pedías ti en canto a profundidade por banda. Sí que me gustaría que valorases o partido que fixose e se conseguiu dar o que o adestrador pedía tanto en defensa como en ataque. Sí, empezamos pola última pregunta, non? No caso de Nema Tosic, eu falaba de que entre os laterales que tiñamos, en canto a altura, buscábamos un perfil de lateral que xogara alto continuamente. En ese caso, ese día eleximos entre os tres que tiñamos disponibles, eleximos a dous, e quedaba Nema, que entre os tres é o que tiña menos capacidade nese aspecto, non? É certo que traballamos con el para mellorar ese posicionamento, para ese entendimento cos futbolistas que ten por diante, e creo que que está nun momento no que está acelerando ese proceso de adaptación, sin ser un xogador moi profundo e capaz de posicionalmente habilitar a Yere. Estamos moi satisfeitos co partido que fixo en Ferrol, creo que hoxe estuvo ainda mellor que en Ferrol, co cual, creo que ese é o obxectivo, non? Unha vez que elixes un futbolista ou outro, o que lle toca esperar, que cando lle toque ter a oportunidade, que faga, que traballe para estar o mellor preparado posible, e cando lle toque, evidentemente, todos queremos que teña un bo desempeño, non? En ese caso estamos moi contentos con Tosi, non? En canto aos lesionados, estamos traballando con
con Obrador para ver si chega. Bueno, o caso de Barcia está pendiente de examen médico. Ayer tuvo unha pequena molestia no recto anterior, daquela, bueno, pois vamos a ver mañán ou pasado que lle fagan as probas para ver o alcance da lesión. Bueno, son un pouco o que podemos, en cantos lesionados, non? Que podemos facer. Vale. Venga, gracias a todos.